Sí, con pouquiñas cartas. E de feito, cos cartas máis importantes da baralla, que son os ases. Perfecto. Eles teñen por aquí, mirade, son o as de diamantes, tamén teñen por aquí o as de picas, os de trebos, e por último, o de corazóns. E de feito, gustaríame que os colleras, que vexas que non teñen nada estrano, e o máis importante, que non teñen ningún anano que me poida axudar a facer nada. Bueno, tes aquí unha de 1,53 m, pero... Os ases e a maiores dos ases imos empregar unhas pouquiñas cartas máis, por exemplo, 3, 6, 9 e 12 cartas. E son máis que suficientes para facer a maxia. E por que 12? Porque vou facer 4 montóns de 3 cartas. Estas 3 cartas van a ir nun montón por aquí, estas 3 noutro, estas 3 noutro montonciño, e estas últimas 3 van a ir noutro montón, por acá. E cada un dos ases vai a ir en riba dun montón. E gustaríame que me dixeras un número entre 1 e 4 que queiras. Pois o 2, máis... Un 2, perfecto. E gustaríame que puxeras a man en riba para que non poda facer nada. E agora chega a parte máxica. Co primeiro, coas de trebos, tan só basta co facer un xesto máxico como este, é máis que suficiente para que vas desapareza. Onde me te chuloas? Pero desaparece por completo. niño. Non hai nadie... Imos que co vaixa a seguinte, misa. co seguinte. Coas de picas. Esta vez o as de picas vai a ir dado a volta no medio. Se pode ver ata o último momento. E tan só cando fago o xesto máxico que é máis que suficiente para que o as desapareza. Pero desaparece por completo, porque aquí non queda nada, de nada, de nada, de nada. E co último, coas de diamantes. Como vexo que non te crees moito que está a acontecer, vouche pedir que suxeites soas por onde ten a A. Suxeitao? Aí? Sí, e só teño que facer o xesto máxico, Non está, nieto. que é máis que suficiente nas túas mans. Dalle a volta Vou a flipar, non? A ver. para que vas desapareza, porque aquí non queda nada, de nada, de nada, de nada. E iso só pode significar unha cousa. Baixa a túa man. Desde o comezo, elixiches soas de corazóns. Levanta. Hasta se me pejaba e todo a man. Baixo as de corazóns tívose que vir 3 cartas, e non 3 cartas calquera, Os ases todos. senón coas de trebos, o de picas e de diamantes. Guau, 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 guau. Asegúramos que non Espectacular. había nadie aquí facendo trucos. Espectacular, recolle Gran Nai a baralla. Muy Vente ben, aquí Nacho. conmigo. Moitas Bueno, grazas. bueno, bueno. Noraboa. Qué pasada. Vente mía. aquí. Bueno, xa trae unha cariña máis relaxada despois de triunfar aquí co truco. Bueno, dende cando le vas facendo maxia? Tendo 6 anos, máis ou menos. Buah, notase. Se dedicar a isto. Gustaríame facelo de maior, pero é moi complicado, entón, pois, pouco a pouco. Bueno, Mira, centradiño, eh? Mira, Nacho, hai moitas veces que cando veñen a facer maxia, sempre, nalgúnha parte, quedamos falando entre nós como ai, isto non o chegamos a entender de todo, tal. E contigo dame a impresión que o truco entendeuse de arriba a baixo, o sea, estivemos atentos todo o tempo, e pareceme moi importante, me gustoume moito. E fíxate, se me gustou moito, que voute pedir un favor. Dime. Tania leva pesadísima toda esta semana. Entonces preguntábache se podes facela desaparecer así. Sí. Unha semaniña que non a quero ver diante. a mí Foi se me balada. queres desaparecer, mándame unha semana para as Canarias, que non me importa nada. A Tania onde queiras, pero lonxe. Mira, o que me dou co gorro toda a tarde. A ver, Ten que? en conta. Non se te olvide que son a túa jefa. No grupo. Esto encántame, son as peleas en broma de antes. Claro, non? a ver te vou Juanito votar. Dolores. A ver te vou Están votar do metidos grupo. No, na a ver se non personaxe. cobra lo mes. Vou calar. Este mes non Veña, cobra. vale. Maravilloso, moitísimas grazas por amosarnos aquí o teu Grazas. talento.